A min resultaríame incómodo pois que, por exemplo, pois que a miña parexa, se eu traballo no verano, el que culpa ten? Ti podes traballar un domingo e ser o meu día libre. Claro, exacto. E ter que ir solo. Bueno, pero tampouco vou traballar todos os domingos. Este domingo non traballo, ti que fas? Eu teño libre. Pois eu tamén. E o sábado tamén o teño libre. Non, o sábado traballo. Ves? Pois traballas ti máis que a min. É que eso, marcho sin volta. Non teño hora, entón aí, pois, o que vaya surgindo. Ten un hermetismo que me ten intrigado, que me chama. Creo que esconde un Miguel moito máis atrevido, bueno, moito máis aberto do que se mostrou hoxe, en verdad. Son intenso e nervioso como el. Si che pido que me sorprendas, que fas? Que farías? Que te sorprenda. Ai, Señor María Jesús bendito. Voltas, pero non te vayas por esa Nin rama. caixas de mortos máis abertas que a ti, Vayas por esa rama. Cóstame moito sacar estas cousas. Eu aquí, entre a vergoña e demais, non me soltei o suficiente. Creo que me gusta moito máis ese Miguel que este. Parece un chip, un rapaz tranquilo dentro do que cabe. Dentro do que pode ser, transmitesme tranquilidade. Non sei. Ainda que tes aí un algo que teño... Tranquilo, estou sendo aquí. Bueno, é que por eso dijo que me tes aí un algo... Non sei, estásme intrigado. A verdade é que eres super aberto. Nada. Depende. O sea, depende. Si me siento cómodo, sí, si no, no. Ahora estando cómodo, entón. Bueno, podría ser decir que sí. Eu tamén, Bueno, alégrome. Entre el e máis eu notei bastante tensión. Necesito seguir escarbando. O sea, ahora mismo non podería pechar unha porta porque non sei se quero pechar ou abrila.